Santo il collo. Vale, vale, ahora vamos con un tema. Fala do mar. Do mar de onde somos nós, de Fisterra, de por ali. Chámase Momento.
sí que é pouca, non? Pero bueno, polo menos moverse. Tamén aos que tiveron que facer 10 kilómetros sin tratar, que están ali sentados. E ao panadeiro, xa se me apochou onde está, ali está. Ao panadeiro, se non fora por ele non estábamos aquí. E Ricala tamén, para todos os que estades aquí tamén. Esto, non fai falla dicir nada. Vale.
Vale. Bueno, ahora vamos a repetir dos temas y ya nos vamos, ¿vale? ¿O crees que nos vayamos ya?